O primeiro trofeo Concello de Boiro permitiu recadar 1.650 euros que irán destinados a apoiar a Daniela Otero Piñeiro, unha nena de 7 anos do municipio que padece unha enfermidade rara sen diagnóstico. A solidariedade foi a gran protagonista no acto de entrega da recadación do primeiro trofeo Concello de Boiro. Os 1.650 euros obtidos grazas ao torneo foron destinados a Daniela Otero Piñeiro, unha achega que contribuirá a facer fronte ás necesidades derivadas da enfermidade rara que padece a pequena. Despois de analizar entre todos os equipos participantes a que causa benéfica íbamos a facer a entrega do recaudado, decidimos entre todos por unanimidade pois colaborar ca familia desta nena boirense, de Daniela Otero Piñeiro, que está padecendo unha enfermidade ultra rara, que ten 7 anos, que sabemos que a familia pois necesita certo apoio de todos os aspectos en investigación, aportacións económicas, e desde a nosa humilde posición pois queremos colaborar e axudar en esta causa que creo que é xusta e precisa que todos a xente de Boiro pois que este un pouquiño pendente da situación de Daniela. A recadación foi posible grazas á implicación dos clubs de fútbol do municipio, que participaron no torneo disputado pasado 30 de maio e tamén ao apoio de todas as persoas que colaboraron coa iniciativa. Estamos moi contentos e moi orgullosos de que o deporte, neste caso o fútbol, sirva para axudar na sociedade, neste caso para axudar a Daniela, unha nena daqui de Boiro que ten unha enfermedade rara diagnosticada, para a súa familia, para poder sacar adiante todos os gastos que supón, os viaxes que ten que facer para poder curarse desa enfermedade. Este primeiro trofeo Concello de Boiro naceu coa intención de combinar deporte e compromiso social, convertendo unha xornada futbolística nunha oportunidade para sumar esforzos arredor dunha causa solidaria. Seguiremos traballando para unir máis se cabe este deporte, o fútbol en Boiro. Facía tempo que non se facía este torneo en Boiro e estamos moi contentos do resultado e máis aínda, si cabe, como digo, que o recaudado sirva para axudar a nivel social, non?